En Malpica de Bergantiños, o pobo de Buño segue a ser o corazón oleiro de Galicia, onde se respira o oficio centenario que modelou a identidade desta terra. Dende hai séculos, os mestres oleiros extraen o barro do couto dos barreiros, a tan só 2 kilómetros da vila. Hai varios tipos de arxila segundo a súa plasticidade, e os oleiros mesturábanas para cadar a proporción desexada segundo o traballo a facer. Nos obradoiros familiares, cada man tiña unha tarefa: preparar o barro, moelo e pisalo con coidado, amasalo, tornear na roda e modelar as formas coa precisión da experiencia. Logo viña o secado, nas táboas de madeira do sobrado quente pola lareira e a cocedura, no forno tradicional. Na parte inferior ardía o lume e enriba no anel cocíanse as vasillas. No cabanote ou alpendre gardábanse o toxo, o barro e os utensilios para a cocedura. A súa calidade fixo que o lugar vivise tempos de esplendor e exportase as súas pezas por toda Galicia. Mentres a industrialización do século XIX favoreceu a súa venda no exterior. Os xalleiros, comerciantes de Santa Comba, levaban estas pezas únicas aos mercados de Carballo, Ordes ou Betanzos. Así se espallou o nome de Buño por toda a comarca. Hoxe, o Ecomuseo do Forno do Forte conserva esta memoria viva. O conxunto etnográfico con fornos, hórreo e vivendas de oleiros amosa a vida e o oficio dos artesáns. Na etapa industrial, Galicia destacou pola fabricación de tellas e ladrillos. Hoxe en día, seguen activos obradoiros adicados a esta tradición centenaria, mais tamén a novos produtos. As arxilas de Buño, a día de hoxe, véndense en toda España, Portugal e norte de África para oleiros profesionais, pero tamén para usos industriais e para produtos de bioconstrución innovadores. Aínda hoxe, o forno acende de novo para a cocedura tradicional e durante as mostras de olería de Buño, cando as mans artesás reviven o pasado e o barro volve cobrar forma.